O primeiro que quería comentar, non? Penso que está claro que esta rolda de rebeldía aínda ten un marcado índice de subalternidade entre o que sería o partido que figura arriba e os movementos sociais. Isto se ve en xeral, probablemente no público, se ve en moitas cuestións e se ve tamén na propia estrutura da horaria, digamos, e participativa da rolda de rebeldía. En todo caso, é claro, para min, que o modelo de política de partido está obsoleto, non sirve hoxe en día. Un modelo que perpetúa o status quo capitalista, que de alguna forma legitima unha participación irreal, simplesmente expresada cada 4 anos nun acto electoral que simplemente é refrendado por aproximadamente a metade da poboación. O exemplo do bipartito anterior, caído fai pouco tempo, ten claramente un orixen no engano manifestos votantes e tamén ten un triste final, sobre todo un triste final para min, que é unha reacción intolerante en búsqueda disciplinaria, de disciplinar os movementos sociais, de botarlle a culpa aos movementos sociais da incapacidade de levar a práctica políticas transformadoras. Nesa derrota hai unha pequena victoria da sociedade civil, da sociedade mobilizada, que de alguna forma trouxo aquí o váyanse o lo sacamos que di la outra campaña en México. A principal saída hoxe para o sistema capitalista aquí en Occidente é esa potenciación de redes de autonomía, de sociedade civil organizada, que creen sobre todo as súas propias institucións, o exemplo dos centros sociais, as cooperativas de consumo, a economía alternativa. Estes procesos, como eu os penso, deberían de estar especialmente marcados pola calma, por un transitar paseniño devagar, e deberían de estar ubicados inicialmente en procesos organizativos de clave barrial, de clave de imaginar algunha forma de municipalismo autoxestionario. Así que o primeiro que quero facer é cuestionar públicamente a existencia dunha esquerda social que non sexa política, non? E ao mesmo tempo a existencia dunha esquerda política que non sexa social. Imposível restaurarmos, senón, o uso positivo da palabra política. E creo que ese é algo que nos debíamos de empeñar todas as persoas aquí presentes. A política non é a xestión nin a estrategia, non só a táctica, tampouco a estrategia. Non son as conxunturas. A verdadeira política está no debate, na toma de consciencia do que queremos ser e de como nos queremos construir. E debemos reivindicar o nome de política para todo construído polo movimento ecoloxista, polo movimento feminista, polos movimentos antiglobalización, polo movimento estudantil. O desencanto, o escepticismo e as confrontacións, sexan polas cuestións que foren, sempre teñen un mesmo fío condutor: a falta de consideración do individuo e das minorías que conforman os individuos dentro do grupo. Outra derivación é a sustitución automática dunhas persoas por outras, sobre todo destas seren mulleres, pois no universo masculino aínda está permitida unha certa dose de creatividade ou de idiosincrasia particular, que cando interesa pode ser valorada, mais no universo feminino cada muller é idéntica a outra. Haberá quen negue esta cuestión, sobre todo de reparar na traxectoria das poucas mulleres relevantes das formacións políticas con que convivimos. Porén, as diferenzas na fortuna posterior dependen moito máis das amizades e dos núcleos de relación que do papel político que xogaron. Non haberá ningún cambio radical posible sen unha profunda mudanza persoal. Mais unha vez, temos que proclamar que o persoal é político e existen numerosas cuestións de fondo nunca abordadas, nunca modificadas, nunca corrixidas. Porén, pretendo demostrar que este feito ten importantes repercusións colectivas. En primeiro lugar, compre termos en conta que a tradición dominante no mundo dos partidos políticos primou a organización e a loita a prol dunha única verdade que se situaba sempre por riba da persoa. Fronte a unha política participativa, fronte a unha política do convencemento, do consenso, optouse polo sistema da imposición da maioría como criterio indiscutível, un acto que só podemos definir como de dominación. A política transformadora debe estar firmemente arraigada na ética, e iso é o que temos que exixir para a clase política fundamentalmente, para os movementos sociais porque tamén son política. Gran parte da esquerda política, da esquerda social, ignorou a importancia da ética. En esta liña, cumpriría máis botar man dos referentes intelectuais de prestixio, non para os convertermos en dirixentes, senón para modificar as palabras baleiras de contidos por argumentos e presupostos rigorosos, que é algo que nos falta, crear argumentos rigorosos que non nos poidan combater.
ou dá a impresión de que os movimentos sociais vimos, falamos, damos as nosas opinións, e despois os representantes da esquerda partidaria ou institucional receben esas opinións e as avalían. Cando, sendo moi interesante, me parecería tamén moi interesante que eses representantes da esquerda partidaria ou institucional fixesen o que os demais, desen a súa opinión, pero desde outro lado, non? De que esperan dos movimentos sociais, como ven os movimentos sociais, como se queren relacionar cos movimentos sociais, que demandan deles. Se unha cidadanía forte, autoorganizada, que teña eses valores alternativos aos dominantes, aos hexemónicos, dificilmente poderá haber unha mudanza para mellor do sistema. Pode haber un derrubamento, pero unha transformación positiva, unha superación do sistema non a vexo posible. Pois, como deberíamos actuar ou como debería ser esa esquerda partidaria transformadora? Pois, desde logo, non como foi ata agora. Nen se pode dedicar á xestión do sistema, porque xerir o sistema non é transformalo, é manter o statu quo, máis ou menos, incluso en ocasións voltar para atrás, e o que fan os partidos políticos na súa relación cos movimentos sociais cando se autoerixen en vanguarda é acabar por eliminar ou maniatar eses movimentos sociais. Se creemos viável unha transformación desde as institucións, se creemos que é posible traballar así, superar o sistema ou contribuir para superar o sistema desde as institucións, entón un partido político da esquerda transformadora, aparte de organizarse asumindo eses valores alternativos que promove, non pode perder de vista o que é a súa misión, acceder ás institucións e, polo tanto, ter unha boa estrategia electoral e conseguir ter os coñecimentos, a habilidade suficiente para transformar esas institucións, para desmontalas, para reformalas ou para o que sexa. E que relación de existir este partido político, que relación debería manter cos movimentos sociais? Pois, unha relación en pé de igualdade, unha relación de diálogo aberto e sincero. Para min, a política debe ser levada á cidadanía, non debe ser confinada nas institucións e non os movimentos sociais ás institucións. Trátase de avanzar non na domesticación ou na anulación de movimentos sociais, senón no avanzo, na profundización, na democracia participativa e deliberativa. Como recuperarmos a política para o pobo, para os cidadáns, e liberala de o que eu adoito chamar a usurpación que fan os políticos ou os partidos políticos. Eu penso que a baza que a esquerda non está a saber aproveitar neste terreo era, como falaba, algo que ten que ver coa miña experiencia persoal e profesional e incluso activista, que é a aplicación da tecnoloxía á política. Penso que o que debemos apostar desde a esquerda, tanto aí incluo, por suposto, movementos e partidos, é crearmos unha candidatura electoral unitaria que eu denominaría un antipartido, no sentido de que non vai representar a ningunha parte. Realmente a democracia realmente existente hoxe en día, a única que se practicou é a democracia representativa. Pero por qué? Por que ese modelo non evolucionou? Lóxicamente, que a democracia máis pura, estaredes de acordo en que a democracia é directa, que cada quen decida aquilo que lle incumba. Canto a xente descubra que pode decidir aquilo que lle afecta, a xente participará máis, racharíamos con ese déficit de participación democrática. O objetivo sería devolver a soberanía ao pobo mediante as novas tecnoloxías. O sistema aínda non é capaz de aproveitar Internet para facer política. E que non me veñan dicindo que a democracia electrónica é que un alcalde ou un concelleiro teña un blog, porque a verdade é que me dá risa. Se xuntamos esa creatividade con realmente unha que sexa para algo útil, establecer uns electos que transmitan en calquera momento calquera programa político dentro das institucións, penso que podería ser unha baza interesante que explorarmos.